Bueno, continuamos aquí resolvendo os exercicios de repaso de facturación. Neste caso, quedámonos no exercicio 5, no que se nos devolven embalases retornables, envases e embalases retornables, correspondientes ao exercicio 1. Vale. Bueno, vamos a exercicio. Bueno, antes de nada vamos a botar un vistazo ao exercicio 1, a factura do exercicio 1. Na factura do exercicio 1, Hermanos López vende unha serie de artigos a Manuel Gamper Iglesias e entre eses artigos iban 500 euros en envases retornables. Nese momento, Hermanos López contabilizou esa venda, pois así: clientes, vendas, ingresos por outros servizos, envases a devolver por clientes 500, aí va repercutido. Como vedes, envases a devolver por clientes vai no haber, igual que as vendas. Se estes envases non fosen retornables, fosen envases non retornables, estes 500 euros serían tamén un ingreso, unha venda. Sería un valor maior da venda. En vez de ir a unha conta 436, irían a unha conta de ingresos, de vendas. Bueno, pero non é o caso, porque son retornables, polo tanto non é unha venda, non estamos vendendo, estamos facendo, o Hermanos López está facendo un depósito como se chamaba a Comercial Gamper, que en canto Comercial Gamper devolva os envases, pois vai a ter que devolverlle tamén os cartos deses envases. Bueno, eso é o que imos facer neste segundo exercicio. Comercial Gamper non devolve todos os envases, devolve só 300 euros. Algo máis da metade. Eran 500 euros en envases, devolve 300 euros. Entón, o que hai que facer é unha factura de rectificación. Unha factura que rectifique a factura anterior, restando esa cantidade que se está devolvendo. Ao final non eran 500 euros en envases, hai que modificalo restándolle 300 euros que nos están devolvendo. E iso é o que facemos aquí. As facturas rectificativas non continúan a numeración das outras facturas, senón que hai que crear unha serie independente para elas. As facturas rectificativas inician unha serie de numeración. A primeira factura de rectificación será a factura número 1. Segunda factura de rectificación, factura número 2. Hai unha serie, como se chama? Unha secuencia de numeración para as facturas de rectificación propias. Ainda que a factura rectificada fose a 7.718, se esta é a primeira factura de rectificación que facemos, esta é a factura de rectificación número 1. E entón eso, normalmente, eso se fai poñéndolle unha serie, establecendo unha serie, neste caso, ese R que está aí diante. R1, ou REC1, ou rectificación 1. En fin, eso dá igual. O caso é que hai que identificalas de alguna maneira. Serie R1, esta é a primeira factura de rectificación. Bueno, e o importe da factura, pois é da mercancía que se está devolvendo. Da igual que sean envases como se fose outro tipo de mercancía. Entón, decimos, mira, estamos rectificando a factura, temos que facer referencia á factura rectificada. A factura rectificada. Aquela na que nos meteron os envases. E decimos, estamos rectificando a factura número 2214. Por qué? Porque se están devolvendo envases. Por que importe se están devolvendo? 300 euros. Naquel momento, cando metimos os envases, a eses envases aplicamos o IBE, porque formaban parte da base impoñible. Ademais dos envases, cobramos ao cliente o IBE correspondente a eses envases e o recargo de equivalencia correspondente a estes envases. A esta devolución tamén temos que incorporarlle ese IBE. Así que, menos 300 euros de base impoñible, menos 63 euros de IBE e menos 15,60 euros de tal, a suma de todo eso son menos 378,60. Se o cliente me debía 5.000 euros, como agora teño que devolverlle 378, pois bueno, ou os devolvo, el me paga toda a factura anterior e eu devolvo os 378 euros, ou lle compenso esta cantidade e que non me pague os 3.000 que me debía,
Ou o que se fai máis habitualmente, cando hai unha relación habitual entre cliente e provedor, é que esta cantidade pois ya compensemos na seguinte factura que lle fagamos. Non é o caso, pero en lugar de facer unha factura de rectificación, se Comercial Gamper nos fai outro pedido, nos, cando lle enviemos a mercancía dese pedido, ao final poñeríamos tal, devolución de envases menos 300 e restaríamos nesa nova factura que se está facendo. Eso é o máis habitual. Agora, si a operación que fixo Comercial Gamper con Hermanos López non é habitual e facemos unha cada ano ou fixemos este e non vamos a facer nunca máis, entón sí que procede facer a factura de rectificación. Bueno, pois aí está, feita. Entón agora o que fai Hermanos López é devolverlle os 378,60 euros, vale? Ou compensalos no cobro que tiña que facer da outra factura. E como contabilizamos isto? Bueno, isto xa comentei no vídeo anterior que non vai a ser tema noso, en Empresa na Aula. Non vamos a ter nun examen un asento deste tipo. Eso queda para o módulo de contabilidade. Pero bueno, non está de máis que o fagamos. Esta foi a contabilización orixinal, a primeira. Na modalidade esta que eu vos dicía, na que aquí dentro están os portes e os seguros. A efeitos desta historia me dá igual que estean ou non estean aí dentro. O que me interesa é ver esta, a 436. Cando contabilizamos os envases retornables na primeira venda, pusemos aí na 436 no haber 500 euros. E ademais aquí no IBE repercutido, aí dentro vai tamén o IBE destes 500 e o recargo de equivalencia destes 500. E polo tanto, aquí, no que hai que pagar o cliente, vai a parte correspondente dos envases, non só do que lle vendimos, sino tamén dos envases, máis o seu IVA, está aí metido. Bueno, pois eso hai que retrotraerlo, ou polo menos hai que retrotraer, en principio, os 300 devoltos, máis o IBE e o recargo de equivalencia deses 300 devoltos, e dos 200 non devoltos, eses 200 temos que convertilos en vendas. Porque como non nos devolve, é como si os vendésemos. Hermanos López entregoulle 500 euros en envases retornables a Comercial Gamper. Gamper devolverlle 300, 200 se quedou con eles. Entón, eso convírtese automáticamente nunha venda. Non era unha venda, era un depósito. Agora xa é unha venda porque se quedou Comercial Gamper cos envases. Vale? Bien, isto é o que vamos a facer aquí. E mirade, eu fago en dous asentos. Ainda que podría facelo nun único asento, fago en dous por separado porque creo que é máis fácil de ver. Por un lado, contabilizo a factura de rectificación. Esa que acabo de facer agora. Os envases a devolver van o debe. Estaban negativo. É unha factura de venda negativa. Cando unha factura de venda é negativa, vai no debe. Pois entón, e ademais é así como saldamos a conta 436. A conta 436 nace polo haber e sáldase polo debe. Bueno, pois entón, eses 300 destes 500, 300 devolvémolo. Vedes? Aí había na 436 500, agora estamos sacando eses 300. Tamén temos que sacarlle o IBE. Porque na factura, no seu momento, aquí, neste IBE, iban o IBE destes 500 euros e dos 300 estes que estamos devolvendo. Devolvemos os envases e devolvemos o IBE dos envases, devolvemos todos. Ben, pois aquí está o IBE e o recargo de equivalencia destes 300 euros. Polo tanto, 378,60, que é a facturiña esta, a cantidade que agora o cliente me ten que pagar. O saldo normal de clientes é o debe, nace polo debe e morre polo haber. Sáldase polo haber. Neste caso é o contrario. Neste caso é o cliente que me debe a min. Ou, bueno, perdón,
estamos na contabilidade de hermanos López. Somos hermanos López. E entón eu, o que digo aquí, o ter un saldo acreedor a unha conta de clientes, é que é o cliente o que me debe. Coño. Son eu o que lle debo ao cliente 378 euros. Bueno. Mirade, eu debía, o cliente me debía 25.000. O cliente me debía 25.000. Agora débeme menos de 25.000. Porque me está devolvendo unha parte da mercancía, neste caso envases. 25.000 menos 378 me debe. E se xa me tiña pagado os 25.000, eu agora terei que pagarlle estes 378, que é o que fago aquí. Vedes? Supoñemos que estes 25.000 xa mos pagou, porque xa me fixeron pagaré. Bueno, pois entón eu agora teño que pagarlle estes 378. Clientes a bancos. Bueno, pois aí está. Esta é a factura de rectificación. A factura na que estamos rectificando a primeira. E os outros 200 euros deses 500 de 500 euros de envases, hubo 300 que foron devoltos, estes, e os outros 200, tamén hai que saldalos. Con este 300 e este 200 saldamos a conta 436. Bueno, pois estes 200 euros convírtense en ventas. Vedes? Ventas a envases a devolver por clientes. O mellor, envases a devolver por clientes a ventas por 200 euros. Isto que estaba na 436 pasa a ser unha venda. E como pasa a ser unha venda, metemos na 700. Vale? Espero que valga. Bueno, vale. Estaría encantado de que entenderades toda esta historia. Seguramente teredes que facer isto nesta contabilidade deste ano, imagino. Se non o tedes feito xa no ano pasado. Así que, en fin, xa tedes certa idea de como funciona a cousa. Ben, entón, este exercicio está listo. Só nos queda o último, que en realidade non sei que... mira, un rappel, é un rappel. É un desconto por volumen de operacións. Hai empresas que, para premiar os seus mellores clientes, dicen, bueno, se alcanzas determinado volumen dos teus pedidos ao longo do ano, pois vouche dar un desconto do 2% de todas as túas vendas ao final de ano. Vale? Bueno, pois neste caso, Supermercados Mario alcanzou ese obxectivo de adquirir a hermanos López esa cantidade e ten dereito a ese rappel. É un desconto por volumen de operacións. Bueno, eso tamén vai a supoñer un abono, unha operación con cliente en negativo, é dicir, que en lugar de que sea o cliente que me vaya a pagar, co que teño un ingreso é ao revés. Vou ter un gasto con ese cliente. Así que teño que facer unha factura, pero unha factura rectificativa. A factura rectificativa, esta é a segunda que fago, polo tanto é a R2. Aquí non hai que facer referencia a unha factura que estamos rectificando, sino que estamos rectificando un conxunto de operacións. O que hai que facer simplemente é indicar que un rappel por operacións deste ano, do ano 2021. Bueno, isto debería ser do ano 2020, non? En fin, se isto é en xaneiro de 2021, vamos a poñer aquí 2021, isto debería ser polas operacións realizadas no 2020. Un volumen por un desconto por volumen de operacións. E entón, outra vez, signo negativo. É unha base imponible negativa que ten un IVA negativo e o total, pois é eso. Base imponible máis IVA. Xa está. E contabilízase como se contabilice. A ver, como se contabiliza. Son, xa que estamos, é unha 709, rappel sobre vendas, por importe de 2.420. A Facenda Pública IVA repercutido, que son 420.
É un asento que o revés do asento normal que facemos nunha venda. E o cliente 2420. É así. É o revés. Nun asento de vendas é clientes no debe e despois as vendas e o IVA repercutido no haber. Neste caso, como signo negativo é o contrario, hai que darlle a volta. É o cliente o que nos debe, perdón, somos nós os que lle debemos 2420 ao noso cliente. Mirade, se eu espero a recoñecerlle este rappel ao meu cliente cando me faga o primeiro pedido do seguinte ano, nese caso, imaginade que isto é unha factura pola venda dun determinado artículo, por 10.000 euros. Bueno, pois agora, neste caso, aquí a base imponible sería de 10.000 menos 2.000, e serían 8.000. Vale, na mesma factura que facemos pola primeira compra do ano, pola primeira venda que lle facemos, vamos a meterlle isto e decimos, rappel, xa non sería unha factura de rectificación, sería unha factura normal, vale? E meteríamos este rappel, e ese rappel o que faría sería restar. E entón agora, o asiento xa non teríamos que facer isto de 709 IVA tal, non? Faríamos un asiento de venda normal, que sería 430 a 700, as vendas, e a 477. Clientes, a vendas e a IVA. E que sería, nas 700 que meteríamos? Pois estes 8.000 euros. 8.000 euros. O IVA, pois sería o IVA desta operación, 1.680. Xa non teríamos que andar con rollos negativos e positivos, porque xa o compensamos na propia factura. E aquí, pois a suma, 9.680. Vale, bueno, agora sí, rematamos.